O comercio e a hostalería de Boiro prepáranse para vivir unha nova edición da Noite Aberta organizada pola AVE. Será este sábado cando os negocios participantes permanezan abertos ata máis aló das 10 da noite, ofrecendo interesantes descontos e repartindo entre os seus clientes gafas para ver o eclipse solar que terá lugar en agosto. Como xa é tradición, a AVE volverá a sacar á rúa a súa ruleta da sorte, na que poderán participar todos os clientes cun ticket de compra dun mínimo de 10 euros. Repartiránse en total 1.500 agasallos directos. Participan numerosos establecementos con moitísimas actividades, fan descontos, hai tamén degustacións, todo tipo de actividades especiais. Temos moitísimo comercio, pero este ano tamén hai que salientar que se apuntou ópticas, moita hostelería e tamén turismo rural. Por outro lado, decir que os establecementos estarán abertos mínimo hasta as 10 da noite, repartiremos, como ben di o nome, edición especial Eclipse, repartiremos gafas de sol para ver o eclipse solar que vai a pasar neste 2026. Sacaremos a nosa ruleta da sorte con mogollón de regalos, así que todo o mundo que faga as compras ese día e presente un ticket de máis de 10 euros terá dereito a unha tirada e terá numerosos regalos onde escoller. Haberá tamén un posto de palomitas e un stand informativo de Barbantea que colabora coa Noite Aberta para facela máis inclusiva e accesible a toda a cidadanía, contando mesmo cun servizo de préstamo de auriculares para persoas con hipersensibilidade auditiva. Ademais das actividades e actuacións programadas polos propios establecementos participantes, o Concello de Boiro contratou unha charanga para animar as rúas a partir das 8 da tarde, neste evento no que sempre colabora polo seu carácter dinamizador da economía local. Pois xa vemos como cada vez antes da época estival, como é o mes de junio, pois xa temos aquí en Boiro moita xente foránea, non? Xa pasando a súa época estival, eso é un bo síntoma de que estamos facendo ben as cousas e, sobre todo, pois eso, que esa xente que ven a disfrutar dos nosos areales, da nosa gastronomía, pois tamén que consuma no comercio local, no comercio de proximidade, non? E, bueno, a Noite Aberta estáse consolidando como unha das fontes de atracción de maior consumo, onde participan moitísimos negocios e tamén moitísima clientela, non? Os negocios participantes estarán identificados con globos rosas e negros co lema Somos Boiro.